Saúdos, moi boas tardes. Begoña Gómez está a un paso de sentar no banco dos acusados. O xuíz Juan Carlos Peinado envía a xuízo a muller do presidente do goberno por 4 delitos. Son os de tráfico de influencias, corrupción nos negocios, malversación de diñeiro público e apropiación indebida. O magistrado dá por pechada a instrución. O espírito europeo sae fortalecido das eleccións en Hungría. O conservador Peter Major arrasa e remata con 16 anos de antieuropeísmo do antieuropeísta Orbán. En Bruxelas celebran a vitoria. Esperan que agora se poidan sacar adiante temas como o presuposto comunitario ou as axudas a Ucraína. O plan contra os incendios forestais en Galicia está operativo. Vai implementar a intelixencia artificial no sistema de vixilancia dos nosos montes. Haberá 42 brigadas forestais, 6 delas son novas na provincia de Ourense. O plan quedou aprobado esta mañá. 14 anos despois, hoxe senta por fin no banco dos acusados o loteiro da Coruña que supostamente quedou cun boleto dun cliente premiado con case 5 millóns de euros. Tamén acusan o irmán que daquela era delegado de loterías. E hoxe é o día do bico, coincidindo con a data en que se deu o bico máis longo da historia. Foron 58 horas, beizo con beizo, en Tailandia. Pero esta mostra pública de agarimo tan habitual para nós está mal vista e ata prohibida en algúns lugares ou contextos. Queden con nós e amosaremosles algúns neste telexornal Mediodía. E nos deportes, Celta e Depor non deron acadado a vitoria. O Celta caeu co Oviedo por 3-0 nun mal partido e o Depor empatou en Huesca nun encontro que tiñan ganado, pero nun descoido quedáronse en 2 puntos. Aínda así, os de Hidalgo están en posto de ascenso directo. E no tempo comezamos a semana cos ceos cubertos e con humidade no ambiente. Agora pola tarde, ademais de nubes, imos ter chuvias, sobre todo na costa. As temperaturas non van cambiar moito, pero notaremos unha melloría progresiva nos próximos días. A só un paso do banco dos acusados, así queda Begoña Gómez tras a decisión do xuíz Peinado de procesala por 4 delitos. A muller do presidente do goberno está acusada de corrupción, malversación, tráfico de influencias e apropiación indebida. 24 de abril de 2024, horas despois de que o titular do xulgado de instrución número 41 de Madrid abra dilixencias contra Begoña Gómez, o presidente do goberno comunícalles aos españois a través dunha carta publicada nas redes sociais que medita tirar a toalla. Tras 5 días de reflexión, Pedro Sánchez proclama que está profundamente enamorado da súa muller e anuncia a súa decisión de seguir á fronte do Executivo. Fango, fango y más fango, señor Feijóo. Ustedes esto lo hacen para quebrarme con su fango, pero van listos. Esa foi a reacción de Sánchez cando 2 meses máis tarde a Audiencia Provincial de Madrid respaldou o xuíz de instrución, Juan Carlos Peinado. O 19 de xullo, Begoña Gómez, que entrou ao xulgado polo garaxe, negouse a declarar ante Peinado. 11 días despois, o xuíz desprazábase á Moncloa para se entrevistar co presidente que tamén se acolleu o seu dereito a non declarar. La declaración ha durado exactamente 2 minutos. Sánchez pasou á ofensiva e denunciou a Peinado por prevaricación, pero a súa querela foi rexeitada. En setembro do ano pasado, mentres Peinado ampliaba as liñas de investigación contra Begoña Gómez, o presidente lanzaba esta mensaxe en Televisión Española. Denuncias falsas, recortes de prensa, como mi esposa. Y yo, por supuesto, que defiendo su honestidad y su inocencia, aun pensando que la inmensa mayoría de jueces y fiscales de nuestro país hacen bien su trabajo. Hay jueces que no. Que hay jueces haciendo política y que hay políticos que tratan de hacer justicia, sin duda alguna la hay. Agora, finalizada a instrución do caso, Begoña Gómez enfróntase á imputación de 4 delitos: corrupción nos negocios, malversación de fondos, tráfico de influencias e apropiación indebida. Peinado procede tamén contra a súa asesora en Moncloa, Cristina Álvarez, e o empresario Juan Carlos Barrabés. A primeira reacción do goberno foi central a súa crítica no xuízo, que o ministro de Presidencia, Félix Bolaños, acusou de facer un dano irreparable á xustiza. Dende o Partido Popular falan dunha situación incrible e din respectar o traballo dos xuíces.
Félix Bolaños, ministro de Xustiza, asegura que a instrucción do xuiz Peinado... El daño que se ha hecho al buen nombre de la justicia es un daño que seguramente en muchos aspectos será irreparable. E confía que en instancias superiores se revoquen decisións que están nesa instrucción. Me llama la atención esta resolución, sobre todo teniendo en cuenta lo que ha dicho últimamente la Audiencia Provincial, de que no había nada. Bueno, pues sí, sin haber nada. Dende Sumar tamén poñen o foco no xuiz Juan Carlos Peinado. Teniendo en cuenta todas las sombras de dudas que existen sobre el proceso de esta instrucción, que coincidirán con nosotros en que ha sido cuanto menos cuestionable. Os populares falan de situación incrible e aseguran respetar as decisións da xustiza. La tetraprocesada está en Pekín. Quiero decir, yo me pregunto si alguno de ustedes conoce algún primer ministro que tenga una mujer que, por ejemplo, haya sido llamada a testificar por la Fiscalía Europea por amaño de contratos públicos desde la sede de la presidencia del Gobierno. Es una situación absolutamente increíble. Sobre os casos de corrupción que rodean o goberno, un dos varóns socialistas, Emiliano García Paje, foi moi contundente. Muchas de las cosas que se están sabiendo realmente son atroces. Son atroces, incluso si me las puras, macarrónicas. Mentres, dende o BNG optan por agardar. Buscando a xustiza fale e emite e teñamos unha sentencia, pois desde o BNG faremos valoracións. Que no los he podido escribir yo porque no encajan con mi manera de escribir ni de expresarme. Escoitábamos a Patricia Uriz, a muller de Koldo García, o asesor do exministro Ábalos. Esta mañá no Tribunal Supremo dixo que non recoñece como súas as mensaxes de WhatsApp en que falan de chistorras. Os investigadores creen que era unha palabra clave que os investigados usaban para referirse a billetes de 500 euros. Chegou o Supremo cunha perruca e tapando a cara. Patricia Uriz ocultou a súa identidade e só respondeu ás preguntas da abogada da súa exparella, Koldo García. Negou as mensaxes recollidas nos informes da UCO en que supostamente se refiren aos billetes como chistorras, leitugas ou folios. No reconozco esos WhatsApp, no me encajan en mi manera de escribir ni de hablar. Contou que ela mesma e Koldo García pagaban por adiantado moitos gastos persoais de José Luis Ábalos, dende o tabaco ata a pensión alimenticia do seu fillo pequeno, gasto que incomodaba a daquela muller do ministro. A la señora Carolina no le hacía mucha gracia, entonces para evitar discusiones, pues lo hacíamos nosotros. Tamén pasou polo Supremo un empresario da trama, Claudio Rivas. A Fiscalía cree que subornou a Ábalos con cartos e co alugueiro dun chalé. Non voy a contestar. Non quiso contestar porque tamén está imputado na Audiencia Nacional. Si falou del, estoutro empresario di que Rivas presumía polos bares dos seus negocios fraudulentos con Ábalos. Yo lo entiendo como efectos colaterales de la droga y del alcohol. Tamén está en marcha outro xuízo relevante, o do caso Kitchen, que investiga a espionaxe a Luís Bárcenas entre os anos 2013 e 2015. Na sesión de hoxe escoitaron o investigador principal. Este apuntou que na trama se referían a Mariano Rajoy como el Barba ou el Asturiano. Eses eran, dixo, os alcúmens que utilizaban. De haber eleccións xerais, o Partido Popular sería o gañador segundo a sondaxe de NC Report para La Razón. Ao PP dalle ata 142 escanos. O PSOE podería conseguir 109 e Vox parece tocar teito entre o electorado, lograría entre 62 e 64. Os partidos á esquerda do PSOE seguen perdendo apoios e isto réstalle opcións de goberno socialistas. O Bloque Nacionalista Galego tería 2 escanos. E hai cambio político en Hungría e é importante para todos os europeos porque saiu derrotado Viktor Orbán. Gañou as eleccións o conservador Peter Mayor cunha participación histórica, case o 70% dos deputados, ademais. Con esta vitoria rematan 16 anos de goberno anti-europeísta con Orbán, prorruso e principal aliado de Trump en Europa. O novo primeiro ministro xa marca distancias e María tende pontes con Bruxelas.
Sí, así é. Dende aquí, dende Bruxelas, a propia Comisión Europea confía en poder traballar xa co novo líder húngaro Peter Magyar para desbloquear asuntos clave. A presidenta Ursula von der Leyen este mesmo mediodía asegurou que hai que aprender do pasado e aposta por tomar decisións con maioría cualificada en política exterior para evitar vetos. E que, como dicías, Vítor Orbán foi durante anos o socio máis incómodo dos 27, bloqueando sancións a Rusia, as axudas a Ucraína ou tensando ata o límite as negociacións presupuestarias. Por iso agora Bruxelas respira aliviada e ve unha oportunidade para gañar axilidade, tamén unidade e fortaleza cunha Hungría máis aliñada coa Unión Europea e afastada de Moscova. Grazas, María. Volven subir o petróleo e o gas despois dese anuncio dun novo peche no Estreito de Hormuz. Os Estados Unidos ordenaron a súa armada bloquear o paso de barcos despois de que fracasasen as negociacións con Irán. Dende Teherán ameazan con ataques aos portos. O prezo do barril de petróleo creceu máis dun 7%. Supera outra vez os $100. Entre tanto, Pedro Sánchez pídelle a China que faga máis para que acaben guerras como a de Irán. Na súa visita ao país asiático, o presidente do goberno pediulles aos dirixentes dese país que se abran tamén económicamente a Europa. Creo que China puede hacer más. Por ejemplo, exigiendo, como está haciendo, que el derecho internacional se cumpla y cesen los conflictos en el Líbano, en Irán, en Gaza, en Cisjordania y también en Ucrania. Porque el derecho internacional es la base de todo. O dispositivo galego contra os incendios contará este ano con 42 novas brigadas, 6 delas na provincia de Ourense. E botará man da intelixencia artificial para vixiar moito máis exhaustivamente os nosos montes, Gloria. Sí, Marta, de feito, unha das principais novidades do Pladiga deste ano é que se vai incrementar nun 30% o número de cámaras de videovigilancia e se van contratar drons de última xeración. Outra das novidades que recolle este plan é que a partir do mes de xullo estará operativa unha aplicación móvil para que todos os cidadáns poidan dar aviso en canto vexan un lume forestal. En total, o Pladiga deste ano vai contar con 7.000 efectivos e 35 parroquias van estar catalogadas como de risco extremo de incendio. O plan que vai activar a Xunta ten a maior dotación económica da súa historia, en total 213 millóns de euros. A partir de xullo, os galegos poderemos dar aviso de lume a través dunha aplicación do móvil. É unha das principais novidades do Plan de Prevención e Defensa contra Incendios 2026, que incorporará un 30% máis de cámaras de videovigilancia, drons de última xeración, 168 novos efectivos e duplicará o persoal especializado nos incendios de última xeración. 213 millóns de euros é a maior dotación que tuvo nunca un Pladiga, un plan de prevención e defensa contra incendios forestais en Galicia, é un 18% máis que o ano pasado. Respecto ao ano pasado, refórzase tamén o convenio entre Xunta e Deputación de Ourense para crear novas brigadas na provincia que pasan de 16 a 22. Van traballar 6 meses, de maio a novembro, e con este aumento que facemos, en total van ser 3,5 millóns de euros os que abrangue este convenio, a maioría para persoal, pero tamén para maquinaria. O presidente apunta que, coa chegada do bo tempo, se intensificarán os traballos de prevención nas parroquias de alto risco incendiario, que son 35, 11 máis que no 2025. Sumando os efectivos de todas as administracións, o dispositivo será de máis de 7.000 persoas. A Armada Española estrea unha embarcación feita aquí, en Galicia. Este que ven é o buque Proserpina, no momento da súa botadura. Fabricouno o estaleiro Freire de Vigo e servirá de apoio para os mergulladores da Armada. Mide 31 metros de eslora e a súa tripulación estará formada por 15 persoas. Este novo buque súmese a unha longa lista de aportacións dos estaleiros galegos á Armada. Ese é o caso, por exemplo, da porta aeronaves Xoán Carlos I, que pode transportar ata 12 avións ou 30 helicópteros. Fabricouse na Bantia Ferrol. O mesmo que os dous buques anfibios da Armada, o Galicia e o Castilla. Tamén do estaleiro ferrolán saíron 5 fragatas F-100 da serie Álvaro de Bazán, así como o buque
buque loxístico Patiño. Estes son, como lles dicimos, algúns dos buques principais da Armada, todos galegos, pero nos nosos estaleiros hai outros proxectos en carteira. Este é un barco pequeno, 31 metros de eslora, pero tivo unha cerimonia grande porque é especial. É o primeiro buque de importancia que a Armada lle encarga a un estaleiro privado nos tempos modernos. Freire, en Vigo. Por primera vez, un buque de la Armada de cierto porte se construye fuera de los astilleros tradicionales. Un buque, el Proserpina, pionero, innovador, eficiente y completamente novedoso dentro del entorno de la Unión Europea. Porque a defensa se converteu nun cliente fundamental para o sector naval en Galicia. Este é un dos 2 barcos militares para Suecia que está construindo Armón en Vigo. Freire fará outros 4. Moitos estados queren barcos e en Europa quedan poucos estaleiros. Y en este camino, el Gobierno de España está acompañando al sector con hechos. Este buque es un buen ejemplo de ello. Más de 18 millones de euros de inversión para reforzar las capacidades de la Armada. Os encargos de defensa tamén inclúen patrulleiras de fibra como as de Rodman e, por suposto, os contratos na pública Navantia, que ten anos de traballo asegurado coa construción e renovación das fragatas. En Navantia Ferrol está dende hoxe o trimarán máis grande do mundo. Ten 126 metros de eslora, a capacidade para 1.300 persoas e 340 coches. Este transbordador rápido realiza viaxes de alta velocidade entre Tenerife, a Gomera e a Palma. Está nos estaleiros ferroláns porque necesita unha posta a punto. E os aeroportos galegos pechan a temporada de inverno perdendo máis de 300.000 pasaxeiros, unhas cifras que non víamos antes da pandemia. O aeroporto da Lavacolla foi o que máis perdeu, 327.000 viaxeiros en menos de 5 meses, supón un retroceso do 30%. Alvedro sí que gañou, pero un 4 tan só, e Peinador apenas medio punto respecto a hai un ano. Despois destas cifras, detrás destas cifras, está a perda de voos de Ryanair e de outras rutas nacionais. Son niveis que non se vían nos últimos anos. E Iberia suspende todos os voos directos a Cuba a partir de xuño pola crise enerxética no país. Prevén retomar a ruta no mes de novembro, sempre que as condicións o permitan. Ata agora Iberia tiña 3 voos semanais entre Madrid e a illa caribeña. Cando non haxa enlace directo, os pasaxeiros poderán viaxar ata Panamá e de alí a Cuba. Da actualidade política municipal, hoxe falamos do Concello de Lugo porque se prepara para unha reestruturación. Entra unha nova concelleira, Eugenia Iglesias, despois do falecemento da edil Olga López. O secretario xeral dos socialistas galegos defendeu nas Pontes as axudas do goberno para paliar os efectos económicos da guerra. Besteiro anuncia que o Consello de Ministros vai aumentar a capacidade de enerxía eléctrica nesa localidade coruñesa para poder atraer novos proxectos industriais. Vaise liberar ese nodo de transición demandado por as propias Pontes e, por tanto, por toda a industria enerxética en Galicia, porque vai a supoñer liberar máis de 2.000 megavatios, tanto no que é a evacuación como que é o almacenamento. Para os autónomos, as medidas que aprobou o goberno pola guerra son insuficientes. 8 de cada 10 queren máis, como librar do IBE os que menos facturan ou a exención das cotizacións durante as baixas por enfermidade. Que el clima de inestabilidad está empezando a pasar factura, inestabilidad socioeconómica, inestabilidad en el ámbito internacional. Los autónomos señalan por primera vez el incremento de coste de la inflación como el principal problema. Máis cousas, o Papa respondeu ás críticas que lle fixo Donald Trump, que o tachou de débil. A bordo do avión que o levou ata Alxeria, León XIV dixo que o Evanxeo é claro, que a Igrexa ten a obriga moral de ir contra a guerra e de chamar á reconciliación. Engadiu que non teme a administración Trump e que seguirá pronunciándose contra a violencia. I have no fear, neither the Trump administration are speaking out loudly about the message of the gospel. Hai un novo encontro entre a ministra de Sanidade e os sindicatos médicos para tentar desbloquear as negociacións e evitar así unha nova folga que está convocada nestes momentos para finais de mes. As partes vanse reunir esta tarde.
levan meses de protestas polas condicións laborais no seu exercizo profesional. Queremos que se nos aplique la misma legislación laboral que al resto de los trabajadores. Somos tan elitistas que lo que queremos es que se nos aplique la legislación laboral de los trabajadores. Agora volven á mesa de negociación tras do fracaso do último encontro. Os sindicatos médicos non aceptan a mediación da Organización de Pacientes, din que é unha cortina de fume do Ministerio de Sanidade. A ministra Mónica García ábrese ao diálogo. Son 26 reuniones, 26 convocatorias, 26 días trabajando, un año y medio trabajando con ellos sobre las diferentes medidas que son las medidas que necesitan los profesionales. Ahora bien, cuando los sindicatos solo se centran en las medidas que necesitan ellos, pues yo creo que hay una desconexión con los profesionales que es clara. As posicións chegan moi distantes a este encontro. Os médicos marcan liñas vermellas. Si tenemos condiciones diferentes al resto de los profesionales, queremos un estatuto marco propio que nos regule. Sobre a mesa unha nova convocatoria de folga para finais deste mes e ultimato das comunidades autónomas que piden a dimisión da ministra se non consegue avances. Aquí en Galicia hoxe volveron repetirse as movilizacións diante dos centros de saúde. Reclaman melloras na atención primaria. Convocouse a Sanidade Pública que pide máis recursos para poder garantir a calidade asistencial da sanidade en Galicia. E amplíase o calendario de vacinas para os adultos e nenos. Todas as persoas de máis de 65 anos poderán recibir unha dose reforzada contra a gripe para estaren máis protegidos fronte ao virus. Ante o aumento de casos de sarampelo en España, a vacina de reforzo adiántase dos 3 aos 2 anos de idade a partir de maio en Galicia. Tamén hai novidades nos tratamentos contra o cancro. Vaise crear unha rede de médicos galegos e do norte de Portugal que traballarán conxuntamente na investigación dos tumores de colon e pulmón. E o que se trataría de que sanitarios de ambas rexións colaboren investigando, estudiando sobre estes cancros para mellorar o diagnóstico, o tratamento e logo estes avances se implantarán en Galicia e en Portugal indistintamente os pacientes oncolóxicos das dúas zonas. Coa vivenda moi presente no debate político, o BNG reitera a súa proposta para rematar coa especulación. Cree que o máis eficaz sería estender o carácter protegido a todas as vivendas do parque público. Que toda a vivenda protexida teña unha declaración, unha protección permanente como unha forma de acabar coa especulación cando estamos falando de vivenda que utiliza recursos públicos. Acaba de empezar a campaña da renda e seguro que moitos pensaron en tirar de intelixencia artificial para facer a declaración con máis facilidade, pero ollo, os xestores advírtennos que hai moitas casuísticas persoais que a intelixencia artificial descoñece e que pode levar a cometer erros. Un contribuinte consulta a intelixencia artificial o seu borrador da renda. Dille que está correcto. Por prudencia, pide consello ao seu xestor. Os datos numéricos están correctos, pero temos que modificar o tema que falamos. Había un erro nos datos persoais. Por sorte, non o presentara. Recomendaría que se alguén o quer probar, que o probe, pero creo que todavía é cedo para facer un borrador ou unha renta con IA, ou polo menos cunha IA xenérica, e que acuda a un profesional ou a unha gestoría ou asesoría a polo menos a revisalo antes de presentar nada. Na rúa tamén se amosan cautelosos. O emprego da IA é moi extendido, pero eu non emprego para iso. Por algo tan importante como a renta, eu non o deixaría na IA. De feito, teño unha xestora, estou moi contenta con ela. Sigo preferindo pagalo e facer as cousiñas ben, máis que deixalo na IA. A mí pareceme delicado, porque ao final estás te fiando dunha inteligencia artificial que non sabes realmente se está adaptada o que ten o borrador da renda. Este é o problema, que hai datos que a intelixencia artificial pode omitir dando por válido un borrador que supoña algo sancións ou que lle faga perder deducións. Cuota dun colexio, algún tipo de arrendamento, os gastos dese arrendamento, por exemplo, novidades como poden ser este ano o tema dos gastos deducibles dos libros dos nenos, ou incluso que a IA chegue a mezclar deduccións que se poden aplicar en outras comunidades autónomas e por erros apliquen a nosa. Algúnas IA xa se amosan precavidas e elas mesmas che din que o mellor é sempre consultar un profesional. Abrimos a crónica de sucesos cun xuízo moi esperado que acaba de comezar na Audiencia da Coruña. 14 anos despois, xulgan un loteiro que está acusado de enganar un cliente para quedar co seu boleto premiado con cerca de 5 millóns de euros. El deféndese, asegura Xoel que o atopou.
Sí, Marta, van ser 5 as xornadas nas que se vai celebrar ese xuizo, comezando hoxe xa coa presentación das cuestións previas e rematando o vindeiro luns 20 de abril, precisamente co interrogatorio os 2 acusados. Trátase, lembremos, de os irmáns Reija, un deles loteiro dunha administración aquí na Coruña e outro exdelegado de lotarías e apostas do Estado nesta mesma provincia. Ambos terían orquestrado ese plan para quedar cos preto de 4,7 millóns de euros dese boleto da Primitiva premiado no ano 2012. Os 2 chegaron esta mañá ata esta audiencia provincial, fixérono por separado, acompañados, iso sí, dos seus respectivos abogados, evitando facer declaracións antes de entrar na sala. E foi precisamente na sala onde se producía outra das sorpresas nesta xornada, porque son 2 as partes nestes momentos que están loitando por quedar con ese premio. Dunha banda, unha muller e a súa filla dun home que a policía identifica como dono lexítimo dese boleto, e da outra, outro home que tamén se presentara nun primeiro momento como dono do mesmo décimo. É un momento en que Miguel Reija chegaba á Audiencia Provincial da Coruña. 5 minutos despois facía o propio o seu irmán Manuel, o loteiro de San Agustín. Ambos os 2 declinaron facer declaracións. Hola, ¿qué tal? Buenos días. No, de verdad, nada, muchas gracias. Muchas gracias. A primeira sesión do xuízo estivo centrada nas cuestións previas. Houbo varias peticións de suspensión, entre elas as das defensas. Solicitaron a suspensión do procedemento por vulneración do dereito de defensa pola falta de concreción dos feitos relatorios. Tamén a nulidade do procedemento pola absoluta ausencia da autorización xudicial na obtención dos movementos da terminal do despacho de San Agustín. A acusación pública non presentou cuestións previas, si as particulares que defenden a familia do home xa falecido, que no seu día tanto a Fiscalía como a Policía sinalaban como lexítimo propietario do boleto da Primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. Solicitaron a exclusión da outra acusación particular que está presentada, alegando que existen 2 relatos dos feitos contradictorios e excluintes entre sí. Tras valorar todo o exposto, o Tribunal rexeitou todas as peticións anteriores, polo que son 2 as familias que reclaman agora a Primitiva millonaria. A vista oral continúa mañá coa declaración de 10 das 32 testemuñas que axudarán a verter claridade neste caso. Porén, haberá que agardar ata o próximo luns 20 de abril para escoitar a versión dos 2 acusados que sempre defenderon que eran inocentes e que agora se enfrontan a 6 anos de cadea. Un loteiro acusado, un suposto premiado xa falecido e 4.700.000 euros de 14 anos pendentes de cobrar. A maiores entran este o irmán do loteiro, ante xefe provincial de lotarías na Coruña. Escribe o guión a Fiscalía e contou así. O 2 de xullo de 2012 un xubilado entra no despacho para comprobar os seus boletos. Apostaba sempre cos mesmos números. Por un cobrou 3 euros e o home marchou. Casualidade ou non, atrás quedaba o billete dos máis de 4 millóns de euros que en teoría atopou o loteiro Manuel Reija. Yo lo que encuentro es, al lado del portamonedas, encuentro un grupo de boletos. Cojo los boletos y los empiezo a comprobar uno a uno. Salta el boleto famoso este de los 4.700. Polo rexistro da máquina soubose que comprobar o boleto premiado por segunda vez nada máis saír o xubilado pola porta. Yo decido al día siguiente de entregar ya el boleto. Yo voy a la delegación. E mira por onde a fronte da Delegación de Lotarías estaba o seu irmán Miguel Reija. Saltou a lebre, o boleto quedou custodiado polo Concello da Coruña en busca do dono. Reclamaron 300 candidatos, entre os que non estaba o xubilado. Localizou na policía seguindo o rastro dunha combinación que se repetira na Coruña, en Caldas, Mallorca, Torremolinos e Fuerteventura. Todos destinos do inserso aos que viaxara o suposto agraciado. El morreu sen saber que puido ser millonario. Los que levaban tempo sufrindo na Serra da Barbanza parece que vai camiño de resolverse, porque a Garda Civil detivo 5 homes. Son supostamente os que levaron máis de 70 animais, Alejandro. Si, Marta, cabalos que roubaban daqui desta Serra da Barbanza para despois vender a unha asociación de gandeiros. Para evitar que eses cabalos fosen identificados, modificaban os seus rasgos e tamén lles facían novas marcas por encima das orixinais. Ademais, durante esta operación tamén se requisaron 5 escopetas de caza que estarían relacionadas coa morte tamén de 5 deses cabalos. As persoas detidas están acusadas de varios delitos, entre eles receptación, tamén maltrato animal e furto. Xa quedaron en liberdade despois de declarar en dependencias da Garda Civil e pola súa banda os cabalos roubados xa foron devoltos aos seus donos.
Nestes momentos, en Vigo, está activo un grande operativo policial para desaloxar a nave da antiga Pescanova que está ocupada ilegalmente. O obxectivo é sacar as persoas que están no interior e selar por completo ese edificio. De momento marcharon 26, pero creen que na planta viven medio cento, así que queda no lugar un retén da policía. Ás 3:30 deixaranlles entrar, pero só para recoller as súas pertenzas. A investigación polo asasinato de Esther López en Valladolid suma un novo capítulo. Seguro que o lembran. Esther apareceu morta nunha beiravía dunha estrada ao parecer atropelada accidentalmente. Pero os investigadores sempre sospeitaron da súa exparella. Pois ben, agora descubriron un zulo na vivenda do principal sospeitoso. Un descubrimento que podería cambialo todo. O novo propietario da casa do único investigado do crime localizou un zulo oculto mentre realizaba unhas reformas. Esther López, de 35 anos, desapareceu na madrugada do 13 de xaneiro de 2022 tras unha noite de festa cos seus amigos. Despois de 23 días de busca angustiosa, es tener un puñal clavado e non poderle sacar. O seu corpo aparecía nunha gavia á entrada da vila. A autopsia revelou que a moza sufriu un atropelo e que morreu pola perda de sangre agravada polo frío. Pero a clave reside en que non faleceu no acto. De recibir axuda médica, podería sobrevivir. A tese da Fiscalía é clara, sinala a Óscar como autor dun atropelo intencionado tras unha discusión. Sostén que o acusado non só non a socorreu, senón que ocultou o corpo e manipulou as probas do seu vehículo antes de depositar o cadáver nesa gavia para simular un accidente. Agora, co xuízo por asasinato previsto para este ano, cunha petición de 18 anos de cárcere sobre a mesa, este zulo atopado na casa do sospeitoso abre unha vía crucial para saber se o corpo ou as probas estiveron ali escondidos durante aquelas 3 semanas de silencio. A familia de Francisca Cadenas, a muller asasinada en Hornachos, declarou hoxe ante o xuíz que instrue o caso. A muller desapareceu no ano 2017. Os seus restos apareceron en marzo pasado na casa duns veciños. Son 2 irmáns que permanecen dende entón en prisión. O viudo e os 3 fillos da vítima achegáronse ao xulgado que mantén a súa petición de prisión permanente revisable pros culpables. En Córdoba detiveron un home que supostamente matou a coiteladas a súa parella de 64 anos no portal do edificio en que vivían e que permaneceu atrincheirado na casa ata que o arrestaron. A muller denunciara o sábado por violencia de xénero. O home tiña unha orde de afastamento. De confirmarse, serían 17 as vítimas de violencia machista no que vai de ano en España. Fíxense na ocorrencia deste home. Molestáballe o ruido dos coches. Decidiu poñer cravos nas tapadeiras dos sumidoiros para estragar as rodas dos vehículos. Ata 4 coches acabaron coas rodas picadas nas últimas semanas en Mugardos tras pasar por esta céntrica rúa da vila. O responsable, cravos de gran tamaño agochados nas tapas dos sumidoiros que alguén colocou de maneira intencionada. Había xa unha temporada grande que esta persoa levantaba tapas de alcantarilla, producía danos aos vehículos. Unha persoa montouse un dispositivo de vigilancia para intentar localizala. Encontrouse unha persoa que nese momento estaba a levantar as tapas do alcantarillado e estaba a colocar estes clavos que teño na man onde o oco do peche da alcantarilla para que cando pasara o vehículo por riba pinchara as rodas. Non se lle pode atribuir ou hai que respetar a presunción de inocencia desta persoa, pero todo parece indicar que era el. Foi desta maneira, intensificando a vixilancia na zona, como os axentes acabaron identificando unha persoa no momento en que se dispoñía a actuar. O veciño alegou que o facía porque lle molestaba o ruido que provocaban os coches ao seu paso por esta rúa. E que lle molestaba que pasaran por ali os vehículos, que facían ruido e que non quería que pasaran por ali. É unha vía pública e poden pasar por ali. A identificación desta persoa producíase durante a Semana Santa e, curiosamente, desde entón non se volveron a producir novos incidentes. Desde entón, desde que esta persoa se lle localizou que portaba que estaba colocando isto e que estaba levantando as tapas do alcantarillado, non volveu ata o día de hoxe non volveu a acontecer nada máis. Os veciños respiran tranquilos, pero continúan alerta por se volveran suceder novos episodios de picadas de rodas.
E os condutores que usan a AP9 como circunvalación de Vigo non comezaron ben esta semana. Contra 7:30 da mañá, en plena hora punta, un accidente de tráfico entre os túneles da Madroa provocou ringleiras de ata 6 km e chegou á ponte de Rande. O accidente foi un choque entre dous turismos sen feridos graves, pero xa ven que as molestias pros condutores foron de importancia. En Vilagarcía buscan o piloto dunha moto que fuxiu cando os axentes lle deron o alto. Circulaba ademais coa matrícula manipulada. Así esquivou o motorista o dispositivo que estableceu a policía local para darlle o alto. Dous axentes a pé e un en coche patrulla perseguían o piloto a toda velocidade pola avenida da Mariña. A manobra evasiva tivo perigo non só para o propio motorista, senón tamén para os axentes. Menos mal que lo esquivaron, porque si no, no podían haber hecho daño, a los policías sobre todo. Porque el esquivo que hizo de lado pudo haber caído de la moto e les pudo haber dado con la moto. Viñan dous a pé, e máis o coche por detrás a toda velocidade, e a moto non parou, o sea, seguiu a todo correr. A verdad que foi bastante espectacular, sí, parecía case como unha película. A fuga continuou polo barrio dos Duráns ata que se lle perdeu o rastro. Se escapó, pero hacia onde iba, non sei. Anduvieron toda a tarde buscándolo, pero non o encontraron. É a verdade que foi bastante perigoso, asustou a moita xente. A motocicleta tiña matrícula manipulada co fin de eludir os controis de tráfico. Impútaselle un delito contra a seguridade viaria e outro de falsificación documental. Non moi lonxe dali, noutra intervención en carril, outro condutor, neste caso por descoido, meteu o coche diante da igrexa ao baixar polos 3 chanzos de desnivel entre a rúa e o adro do templo. Tivo que pedir axuda dun guindastre para poder retiralo. A maior parte das mortes en accidentes de tráfico prodúcense en vías secundarias. Por iso, dende as autoescolas queren que a formación dos futuros condutores inclúa un mínimo de kilómetros por ese tipo de vías. É día de exame de conducir en Santiago e os aspirantes chegan coa maioría das prácticas feitas nun percorrido moi similar ao que lles pedirán facer hoxe. Sueles ir por las mismas zonas, sí que es cierto que varía un poco, pero sabes, más que nada para el día del examen, pues seguir el mismo recorrido que has hecho en las prácticas. Espero que sexa o mesmo, vamos moito por Fontiña, San Lázaro, por aquí polo Tambre, Costa Bella, non moito máis. A ver, nós facemos as prácticas normalmente no sitio onde o alumno se suele examinar. As vías secundarias concentran o maior número de sinistros mortais. 9 de cada 10 falecidos en accidentes de tráfico durante a Semana Santa en España producíronse neste tipo de vías. Os formadores consideran necesario que os futuros condutores adquiran máis experiencia nelas. Consideramos que deberíamos facer máis tipo de prácticas nese tipo de vías, sobre todo que os condutores sean conscientes de que nas carreteras secundarias hai todo tipo de usuarios. Aí podes encontrar vehículos agrícolas, podes encontrar incluso animales, podes encontrar peóns, cruces, iso é o que entraña maior risco que nunha autopista ou con unha autovía. Tanto é así que a Confederación Nacional de Autoescolas reclama que se exixa por lei circular un mínimo de kilómetros por estradas secundarias para poder presentar o exame práctico. A ver, o que primeiro temos que fazer é autocrítica. Os responsables da formación somos os que traballamos nas autoescolas, co cal aos alumnos nosa formación podemos impartir en calquer tipo de vías. Podría impartir en autopistas, en autovías, en carreteras secundarias, nas calles de poblado. O problema, din que está en que os aspirantes enfocados en pasar o exame son reacios a facer traxectos que non están nas rutas habituais da avaliación. E queden con esta data, dende o xoves ábrese o prazo para pedir praza nos campamentos de verán en Galicia. Saen case 12.000, son para nenos a partir dos 9 anos de idade ata os mozos que non superen os 30. Hai dúas novidades este ano. Terán prioridade no sorteo os que non participasen o verán pasado e as persoas con discapacidade van poder pedir por vez primeira praza pola vía xeral á vez que solicitan os campamentos que hai específicos. Investiremos algo máis de 5,5 millóns de euros con un doble obxectivo. Primeiro é facilitar, por suposto, a vida e a conciliación ás familias galegas e, por outro, tamén non menos importante, ofrecer un recurso de ocio, un recurso de lecer de calidade. A semana comezou con frío, despois dunha fin de semana tamén xélida. En Cabeza de Manzaneda amenceron hoxe a 3 graus baixo cero. A partir deste luns volveremos cara a uns valores un pouquiño máis suaves.
Pasar do bikini a 30 graus na beira do Miño e en só unhas horas. A neve do Cuco nas zonas de montaña, hoxe mesmo en Manzaneda. Abril, sempre rebuldeiro e contradictorio, deixou en cuestión de horas un enorme contraste. Abril a pues 1000, no sé. El que es loco es febrerillo es loco. Entre el viernes y el sábado fue brutal, porque llegamos el viernes y había 26 grados realmente en Viveiro, un sol maravilloso, y el sábado ya había amanecido lloviendo y había 4 grados en la mañana. Chaqueta y todo así, un frío terrible. Sí. Pero ese contraste es como muy beneficioso, porque así te puedes poner los outfits de verano y de invierno. Para nosotros está muy fuerte. Muy fuerte, muy frio. No mesmo dia pegamos calorzinho, depois frio e chuva. Non nos podemos queixar, temos de todo. Houve unhas oscilacións térmicas enormes, especialmente, por exemplo, na noite do venres ao sábado, aí houve xeadas en moitos puntos de Galicia. De momento este mes xa foi anticipo do verán e lembranza dun inverno duro. Houbo que sacar os plásticos e as plumas a reconchegarse e a facerse as nubes ata os xoves. Para o venres, sábado e domingo, influencia anticiclónica sobre Galicia, ascenso de temperaturas máximas que superarán xa novamente os 20 graus. A melloría xa comezou, pero a partir dos xoves asenta. Desconocía esa ley, me sorprende bastante, la verdad, pero nosotros, que hace 2 semanas que estamos sin papá, estamos deseando llegar a nuestro destino para abrazarlo y para que nos coma a besos. A lei é de 1910, pero está en vigor en Francia. Prohíbense alí bicarse nas plataformas das estacións de tren porque queren evitar atrasos e aglomeracións. Hoxe é o Día Internacional do Bico, nos queremos poñer o foco na prohibición ás mostras de afecto en público. O bico é unha das máis grandes manifestacións de afecto, pero non todas as culturas o consideran igual. Bicarse na rúa está prohibido en moitos países, sobre todo árabes, algo que debemos ter en conta a hora de viaxar. Alguna vez nos han llamado la atención, en el caso de Jordania, entonces al final nosotros creo que tenemos la tendencia a adaptarnos al lugar en el que vamos y a esas muestras de cariño no llevarlas a cabo en el exterior, más bien en la intimidad, para no ofender a nadie. En Occidente resultan chocantes estas normas tan estrictas. Porque un bico debería de ser libre para todo o mundo, con quen quixeras. Aquí somos máis dados ás mostras de afecto en público, pero non sempre foi así. Durante o franquismo estaban socialmente estigmatizadas e en moitos casos reprimidas polas autoridades. Cuando éramos jóvenes se veía moi mal, ¿no? Ponerte aí a besar e a morrear delante de la gente. Entonces te tenías que esconder. En Francia e en Londres os bicos prohibíronse nas estacións de trens para axilizar o tránsito dos pasaxeiros que se eternizaban en longas despedidas. E hai outra prohibición. Esta témola todos na memoria. Ya estuvo casi prohibido. Cuando fue la pandemia ya no se podía besar, ni siquiera a un familiar. Así que ya sabemos lo que es. Galicia será a porta de entrada da grande eclipse deste verán o 12 de agosto. En case a metade do territorio vai se ver de forma completa. E un dos puntos privilexiados para contemplalo vai ser o concello de Lalín. Lalín aposta polo altar do sol para observar, se o tempo permite, a eclipse de agosto. Trátase dun enclave situado na parroquia de Alperiz, declarado ben de interese cultural. A comarca do Deza é xunto a 8 máis destinos Starlight en Galicia, o que a significa como zonas de excelente calidade do ceo e de baixa contaminación lumínica. É que xa, de algún xeito, os primeiros lalinenses tiñan xa algo que ver, xa tiñan en mente cousas relacionadas co sol e cas estrelas. Estímase que o fenómeno se contemplará sobre 2 minutos desde que empeza, un evento que atraerá miles de persoas a Galicia e que pretende combinar o punto de vista divulgativo do fenómeno co turístico e cultural. Preséntase unha oportunidade ideal para Galicia, para non só para poñer en valor o que é o astroturismo, senón tamén para mostrarse ao mundo como un gran destino turístico de calidade que o é. A ocultación do sol comezará ás 20:27 horas e verase mellor canto máis ao norte. A última eclipse total foi en 1905 e a próxima non ocorrerá ata o ano 2480.
Xa vimos as nubes pola mañá, agora pola tarde, ademais dese ambiente encapotado, teremos algunha chuviscas lixeiras. É certo que, sobre todo, lle van a afectar a metade máis occidental, pero non se desbotan noutras zonas do interior, como vemos neste mapa, ventos do suroeste, que son os que aportan precisamente esas nubes, e as temperaturas mínimas sí que ascenderon, as máximas poden subir un pouquiño, xa o estamos notando na Mariña, onde desta hora temos os valores máis elevados, fíxense nas cidades galegas, claramente o valor de referencia mantense nos 15 graus. É certo que nos próximos días irán ascendendo as temperaturas, pero será unha melloría progresiva, pouco a pouco, como sempre. Despois de Sebi contámolo todo. Mentres aquí trememos de frío, en Tailandia combaten a calor máis abafante do ano a mangueirazo limpo. O que naceu como un ritual de purificación no aninovo tailandés é agora unha gran troula pasada por auga polas rúas. Recorda moito a que se vive en Vilagarcía no San Roque. Para as festas do verán queda moito, pero hai que pensar que mañá xa non vai tanto frío, que volve tamén o sol de primavera e que está deixando imaxes idílicas por toda Europa con campos cheos de tulipáns e coas terdeiras e todas as froiteiras a reventar de flores. Con estas imaxes tan belas rematamos.